¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Bienvenidos todos los días, de lunes a viernes, el espacio en portada, como siempre aquí en Telemiño. Esto toca miércoles. Es día 13 de septiembre y por delante unos cuantos minutos para comentar la actualidad. Pues para eso venimos todos los días aquí y para eso vienen también un elenco de invitados que hoy está formado por las personas a las que ya saludo y agradezco, claro que sí, su presencia en el plato. Se trata de Manuel Herminio Iglesias. ¿Qué tal, Manolo? Muy boas. Hola, muy bien. Un placer saludar también a Marco Valerio Lama. ¿Cómo estás, Marco? Muy boas. Y también a Susana Bayo. ¿Cómo estás, Susana? ¿Qué tal? Muy Un placer. Lectura de los titulares. El primero de ellos reedita también un clásico en los déficits ourensanos. Aquellos que se prometen, aquellas cosas que se prometen y no se hacen tarde, mal y arrastras. Las famosas infraestructuras. Dice el periódico que 10 estratégicas de Ourense llevan décadas de retraso. Añaden el subtítulo, por ejemplo, las conexiones con Valdeorras, Lugo y Portugal por autovía, las circunvalaciones de la ciudad o las comunicaciones ferroviarias con Vigo o Lugo, entre los incumplimientos con la provincia. Ya en terreno más doméstico, la ciudad que tiene alguna de sus señas de identidad hecha unos zorros, en este caso toca al Jardín del Posío, el desamparo de un parque emblemático. Dice el pie de foto que es por historia y Solera una de las zonas de ocio más emblemáticas de la ciudad y desde hace años la más castigada por la desidia municipal. El proyecto anunciado para la reivindicada remodelación de esta frecuentada e histórica zona verde duerme en un cajón desde hace un año. En el apartado más noticias tenemos, por un lado, devastador ciclón en Libia, más de 5.000 muertos y 10.000 desaparecidos, qué barbaridad. Muere en Oimbra tras sentirse indispuesto mientras conducía y acabar estrellándose. También la suspensión del concurso deja en el aire 9.000 viajes del Inserso en Ourense. Sinto moito, Manuel Herminio. Non vou a ir, non te preocupes. Non vas? Vaya por Dios. La AFP, la formación profesional, comienza el curso con la quinta parte de sus plazas vacantes en Ourense. La reducción de la pena a un violador de la manada, otro fiasco de la ley del solo sí es sí. Aznar, que vuelve, llama a una rebelión nacional contra la amnistía al independentismo y demanda a Google en Países Bajos por violar la privacidad a gran escala. Apunte deportivo, España golea a Chipre 6-0 para seguir firme hacia la Eurocopa 2024. Nos quedan un par de apuntes en la parte superior del periódico. En el friso, en primer lugar, en deportes los gemelos comparten pista. Los juniors, Santiago y Javier González, se hacen un hueco en el club Ourense Baloncesto. Hoy con el periódico, en primer lugar, un extra: o Barco se viste de fiesta, y por otra parte también una pequeña reproducción del calendario del curso escolar, útil para los chavales. Asuntos todos ellos que forman parte de la primera página de este miércoles 13 de septiembre del 2023. Ahí está la portada y a partir de ahora los comentarios. Y aquí tenemos el calendario escolar que viene en las páginas interiores del periódico, con el diario, con los días festivos y con todo esto. Oye, e si lle regalamos, Manolo, esto a nosos representantes políticos para que vayan poniendo os deberes e todo eso? Digo por lo de las 10 infraestructuras, un clásico tamén. 10 infraestructuras estratégicas llevan décadas de retraso. Eu creo que os nosos políticos, por moito que lle regales cousas, están un pouco, casi diría, o seu, o propio. Vamos a ver. Eu non me canso de repetir aquí neste plató. Aquí está prohibido decir en antena o que se di fora de antena. Pero bueno, vamos a... Non me canso de repetir o que levo dito moitas veces e tomo como referencia cando se elixiu alcalde outra vez a Jácome de segunda vez. En Ourense non é que a ciudadanía non aspira nada, é que non aspiran os ciudadanos nin aspiran os políticos que os representan. Porque aínda que sabendo que os meus votos non valdrían, eu critico e censuro fuertemente a postura do Partido Popular cando ni siquiera foron capaces de levantarse e dicir, por non votamos isto, rebelarse contra Santiago. Quérese decir, se Ourense fixera valer o seu peso político, tanto nos diputados en Madrid, que ten varios, non? De ambas partes,
pero tamén en Santiago, onde ten 8 representantes no Parlamento galego e fan bailar a maioría, os 8 fan bailar a maioría, totalmente. Si son capaces de poñer o seu, polo menos parte do que se redemanda en esta provincia, encima da mesa e poñelo como hai que poñelo, pero claro, encontrámonos de que non me movo porque sei que non salgo na foto ou porque perdo non sei o qué. Esa é a gran tristeza de Ourense. Nin os ciudadanos aspiran a nada, nin os políticos que os representan aspiran a nada. Nada máis que a seguir montados no casco, e iso trae como consecuencia de que 10 anos máis adiante ou 15, pois seamos con as mesmas infraestructuras, os mesmos problemas. Non digo que se foran solucionar todos, pero que algún deles estuvera camiño de solución. Que os temas que temos na cidade de Ourense importantes estuveran en camiño de solución. Non, contentamos a ciudadanía con repararlle no centro do Parque de Ourense, meter ali unhas lousas de pedra, contentámonos con eso, todos os barrios morrendo. Aquí nadie respira, nadie protesta, nadie nada. Este o que é en Ourense é unha tristura. Eu dixen antes de broma, aquí, de que non dá parado de morrer Ourense. Pois eu creo que non dá chegado a que morra definitivamente, a ver se alguén se revela. Como lo ves, Marco? Bueno, a ver, eu concordo moito co que di o meu compañeiro Herminio. Vamos a ver, efectivamente, aquí temos un problema que xa falamos moitas veces de como constantemente se inclúen nos orzamentos os mismos, as mismas obras, non? É dicir, eu incluo a mesma obra, non a executo, na próxima legislatura volvo a incluir, nos próximos orzamentos volvo a incluir, e entón sempre salen uns números de inversión tremendos, e no, é que para a provincia de Ourense veñen non sei cantos millóns, os cantos millóns que son os mesmos que levan vindo durante 10 anos sin executar, non? Pero, bueno, a xente, como ben dices ti, compra o boleto, non? Depois temos un segundo problema que é o sistema electoral que temos, non? Xa falamos tamén disto moitas veces, é dicir, outras democracias que non son, digamos, non é para imitalas, pero que neso sí son millores que a nosa, teñen, por exemplo, como en Estados Unidos, o compromiso de defender esa terra, non? Ti sales elixido, tú eres un senador por Alabama e non podes votar contra Alabama, salvo que non volvas por Alabama na túa vida, porque eso, olvídate, non? Aquí temos o que se chama esa disciplina de partido, non? Como tú sales elegido por un partido, tens que votar esa disciplina de partido. Pero, curiosamente, ti despois podes vender o teu voto, como fixeron Tamayo e Sáez, e quedarte co escano, non? É dicir, esa suposta listas pechadas que obligan a esa cousa, pero ti despois podes dimitir, como pasado aquí na legislatura anterior no Concello de Ourense, e quedarte ca concellería, co escano de concelleiro, non? Co cual é unha cousa un pouco surrealista, e eu entendo que atende, como ben di Herminio, a non querer moverse na foto, non querer desentonar e non darlle o peso político que ti tes e o poder que ti tes de certo. E por último tamén hai unha cousa que apuntou moi ben sobre o tema da cidade, non? Claro, a cidade é unha das cidades máis embellecidas de España. E cando digo embellecidas non me refiro a xente, a pensionistas, que tamén, non? Senón a xente que está na miña idade, por exemplo, non? Por que? Porque todos os grandes cambios teñense que producir aproximadamente antes dos 40. Esa é a franxa de votantes que promoven os cambios. Por qué? Porque a partir dos 40 case que todos temos xa non unha estabilidade, sino unhas débedas. Que a estabilidade é o de menos, porque ti podes ser un funcionario desde os 25 anos. Se non tes unha serie de cargas das que tes que responder, hipotecas, nenos, etcétera, que fai que ao final te conformas, baixas o teu, digamos, as túas exigencias as vas rebaixando e te conformas cun nivel de vida estándar e listo. Entonces, ti ves que as cidades onde se fan movimentos son as cidades onde hai movimentos estudiantiles, movimentos sindicais fortes, industria forte, onde hai unha masa de xente nova. Claro, que apreta. Efectivamente, con as súas inquedanzas que son os que moven e forzan os gobernos a que traballen. Susana. Bueno, eu un pouco seguindo o fío de que decía Marco, o que diste dos 40 anos non é
por conformismo, eu creo que por outra cousa, eu creo que por tempo posible adicado a tentar cambiar, que tamén é, non? Por un momento que un ten fillos, que tes determinadas preocupacións que ao final do día eu coido que moita xente o que lle pasa é que se ve tan absorbido por esa necesidade diaria de chegar a fin de mes, de que do teu fillo para aquí, para ali, entón iso dá unha complexidade da vida pois que fai moitas veces que nos cheguemos a conformar moito máis. E de acordo totalmente co que ti dis de que a falta de xente nova pois fai que o sistema cambie, pero eu creo que tamén porque estamos máis ocupados, non porque non queramos cambialo. En canto ás inversións, eu creo que isto é de moi para atrás, non? Como decía Manuel Herminio, morrendo, que decíamos antes de entrar, non? E eu, en Ourense, concretamente xa centrándonos o que Ourense, xa non só no que aparece no Posío, que o Posío é un parque, dende logo, que era un parque emblemático da cidade, non que dentro hai VICs, pois, a nivel cultural hai unhas infraestructuras tamén que hai que conservar pola súa antigüedade, é un parque que era espectacular na cidade de Ourense, eu creo que se merece todo o cariño por parte da administración e, dende logo, creo que debemos pelexar porque cambie, pero xa me vou alonxear do parque e me vou ir a Outariz, por exemplo. Esa pasarela que cruzade a pasarela de Oira, cando que irades, sin risco de que non caiades, porque hai un déficit de mantemento e xa non faremos da pasarela que cruza o centro comercial co barrio da Ponte. O sea, somos unha cidade que vive o carón do río e parece que continuamos vivindo ás espaldas do río. Vendemos que vivimos ao carón do río, pero parece que vivimos ás espaldas. A min pareceme vergonzoso como se atopan esas pontes peatonais, a Casa Ponte Romana, como se atopan esas pontes peatonais usadas por milleiros de persoas todos os días. Eso para min demostra o déficit que existe nesta cidade. E xa, para rematar co que viñamos dicindo, eu son da opinión que as persoas que gobernan están gobernando porque a oposición non está á altura. E sei que é duro dicir isto, pero para min creo que é pouco exixente a oposición. A min pareceme que hai temas moi importantes na cidade que non se están sacando, que deben estar todos os días aí adiante, e de verdade que eu non os vexo. Perdón, a oposición en Ourense non existe. Non existe, tristemente non existe. Perdeu batalla moito tempo e agora xa non hai liderazgo, non é nada de nada. Pero referido á ponte que decías, a que cruza do centro comercial, bueno, é un caso curiosísimo. Eu podo botar un pouco de luz sobre o tema ese. Esa ponte está sin recibir por parte do Concello de Ourense, leva así 20 e pico de anos. Os técnicos non a quixeron recibir porque non reunía as condicións. E o Estado ten abandonada aí. Non é nin duns nin dos outros. Eso é unha verdadeira aberración. O sea, eu, por a información que teño desde adentro, no seu momento, esa ponte, según me explicou o jefe dos técnicos, díxeme, non a quixemos recibir porque non reunía as condicións e tiña moitos problemas. Entonces, foi pasando dunha corporación a outra e sigue sin recibir por parte, o sea, sigue sendo do Estado, por así decirlo, porque nadie a recibiu. O sea, os técnicos do Concello non a quixeron recibir como... Tampouco se pode amañar, entendo, por parte do Concello, porque claro... Claro, así está toda abandonada. Que ibas a decir, Marco? No, que eso se vai recepcionar rapidamente cando haxe o primeiro accidente e cando pasa a primeira desgracia, que é o que sucede sempre. Enténdeme, ten as luces fundidas, ten todo... Bueno, como está a nivel de óxido... Está todo en abandono. E que tamén outra cuestión que pasa moito na cidade de Ourense tamén, é que se fan moitas infraestructuras e o mantenimiento despois non aflora por ningún sitio. Parece que todo o mundo que está na política quere dicir eu fixen aquela obra, pero despois non hai mantenimiento, non existe mantenimiento de ningún tipo. Todo eso é un disparate que se vai deteriorando. O Jardín do Posío naceu como jardín botánico. Eu de moi xoven, de moceando no jardín, como tantos ourensás moceaban no jardín como outros rapaces, non? E aquelo, pois, había un montón de cousas que hoxe xa non existen, de árboles e de historias que xa non existen. E o deterioro é palpable, totalmente palpable, pero parece que eso non importa, só importa poñer unhas lousas de pedra no Parque de San Lázaro, coño. Antes de ir a la pausa, dime. Nada, moi rapidamente eu invito aos televidentes que nos están vendo a que se fagan un traxecto mental dende, se foran un turista que chega na estación do AVE, que está sin remodelar, non?
actuación nos anos 50, sin remodelar, e que salga e que colla a Avenida das Caldas, tal cual está, no estado de abandono total e absoluto que leva desde fai non sei cantísimos anos, ca Praza de Abastos pechada, chega a Ponte Romana, aí está rehabilitada esa zona do pabillón, afortunadamente, e despois que se meta por Progreso adiante, que é, digamos, o cañón turístico que leva directo ás Burgas. E a ver que se encontra, despois do cruce de Xoán 23, empezan todas as ruínas, que todos esos edificios en ruínas por ambos lados, despois chegas ás Burgas no estado no que está, a Alameda no estado no que está, o balneario famoso que se iba a facer, que sigue sendo un nido de toxicomanos ali, a prisión provincial, e desembocamos no maravilloso Xardín do Posío. Ese é o cañón turístico que temos da cidade. E se os televidentes me estaban escoitando ahora e fixeron o paseo mental, xa non hai moito máis que engadir sobre o estado da cidade. Bueno, después vamos a hablar de filosofía enseguida, en la segunda parte del programa, porque me quedo con un apunte que hizo Marco Valerio que yo creo que va a dar juego en la segunda parte del programa. Volvemos ahora. Segunda parte del programa, Marco Valerio Lama, Susana Bayo y también Manuel Herminio. Manuel Herminio Iglesias, estamos comentando la actualidad y decía yo que íbamos a hablar un poquito de filosofía porque entre las opiniones que deslizaron pues nuestros invitados hoy está la de Marco y vamos a empezar por él. Le voy a pedir que profundice un poco o que responda a la pregunta de si no están las personas de los 40 años dispuestas a hacer las grandes transformaciones por las razones, por las servidumbres a las que tú aludías y que también reconoce Susana. Si estamos aquí con un déficit de gente joven, si por el contrario tenemos gente de mucha edad, ¿a quién le confiamos, digamos que la capacidad de transformar o de responder, o siquiera de quejarse, o siquiera de que quienes nos representan sientan el aliento en la nuca de que algo no está bien? A ver, na historia xa que falamos de filosofía, vamos a facelo abstracto, non? Na historia da humanidade os avances se producen de dous xeitos diferentes. Hai momentos da historia nos que é o pobo o que empuxa, o que tira, en revolucións ou en cambios exixindo dereitos ou acabando cos réximes feudais ou en determinados momentos é o pobo o que toma as cartas, non? Si partimos da base da pirámide poboacional que tenemos nesta cidade, iso vai ser moi difícil que se produzca, polo que estábamos comentando antes, non? Vai ser moi difícil que o pobo tome o control e force eses cambios, non? Os segundos, e a outra maneira que hai é que haxa unhos líderes que collan e tiren eles do carro. Entonces, aí é onde temos que apelar nesta cidade. Nesta cidade onde temos que apelar é a existencia dunhos líderes elexidos democráticamente que son os que teñen que poñerse en pé e decir, oiga, hasta aquí chegamos e a partir de aquí hai que empezar a remar. Porque se eles non tiran do carro, isto xa vemos para onde vai. É dicir, calquera de nós que levamos vivindo en Ourense toda a vida, vemos como era Ourense hai 20 anos, como nos vían desde fora, a xente de Pontevedra, de Lugo, de Santiago, de Ferrol, que pensaban eles dos ourensanos, que éramos os ourensanos cando salíamos a Vigo, cando saíamos a calquera sitio, e que somos agora. Iso é un exercicio moi sinxelo de facer. Está claro, sí. Non sei, eu hoxe fago un comentario na prensa sobre o tema de que moita parte da xuventud que está sendo educada en colexios maiores, etcétera, etcétera, berran o que berran, vistes vai uns días cando foi en Portugal co do Papa, non? Chapote, non sei cuántas cousas máis, cantan o Cara al Sol, ou nos colexios da Rioxa onde realmente tal, ou aqueles outros que apagaban a luz e encendían cando berraba un energúmeno, non? Hai unha das cuestións que a mí me parece que esta sociedade que vai a unha velocidade de vértigo nos obliga, está deixando un hueco aí grandísimo que a veces é a transmisión. Mira, antes nas casas, eu vou das familias, comíase en familia e non estaba a televisión encendida, falábase.
había certo grado de transmisión de conocimientos de uns a outros, cosa que ahora eso non existe prácticamente, porque ni se comen xuntos, nin cando se come está o aparato funcionando, contándonos a súa versión, etcétera, etcétera. Todo isto foi levándonos a que a xuventud actual, moita dela hoxe, pensa que todo o que hai, que é o do ceo, por obra e gracia do Espírito Santo, bueno, por non ser o tema religioso, pero que veu sin ningún esforzo, sin nada, e eles consideran que estos xa están cómodos aí, e que, bueno, cada uno se busca a vida, ou busca esa vida independentemente. Non hai colectividade, non existe colectividade. Vivimos nun momento no que os grandes estados e as grandes sociedades abogan por o individualismo, non por o elemento colectivo. Non hai un elemento que sepa conxugar entre individualismo e colectivo, que haya unha parte e unha parte. Iso percibímolo os que estamos en asociacións culturais ou veciñais, donde realmente é moi raro encontrar que a xente tome partido ou se implique en algo do común. Digamos que anda ao seu. Tal cual. E con esa frase podeste quedar, porque o remedio que a xuventude xa anda ao seu. Non lle preocupa, pensa que todo xa está feito e que tampouco se preocupa en pensar un pouco o día máis alá. Entrou na nosa sociedade, ese gozo, vive o momento, disfruta do momento, olvídate do que pode ser. E iso está ben que seamos os maiores, porque claro, temos un límite xa, pero os máis xóvenes que teñen todo por andar, debían estar en outra onda. Bueno, pois eu sei moi filosófico isto, que son de ciencias, a ver como me defendo agora. Non estás atacada, No, non te des por aludida. Non me refiro a defender, sino a defender a posición que estou ocupando aquí na silla hoxe. Bueno, eu que falaba Marcos Valerio de que as cousas cambian por revolucións. Para que exista unha revolución ten que pasarnos algo duro, algo que cambie. Eu, por exemplo, como moitos de vos sabedes, os espectadores que me escoitan, sou unha persoa moi implicada no tema do cambio climático, sou unha persoa moi implicada, moi preocupada, porque creo que pensamos que iba a ser unha cuestión dos nosos fillos e resulta que xa é unha cuestión as decisións que temos que tomar xa, e que se non nas tomamos nós, pois vai nas que ter que tomar, por exemplo, a miña filla, que agora ten 10 anos, e eu creo que ao mellor equivócome e ao mellor sento cátedra aquí e erróneamente, non? Pero creo que o cambio climático vai ser a cuestión que nos vai facer embarcarnos nunha revolución, na seguinte revolución. Porque o cambio climático non só é calor, non só son chuvias repentinas, como as que vimos en Libia, que realmente asusta, e ora vai para Egipto. Vamos ver fotos de Egipto con as pirámides, a ver como lles vai, etc. Sino o problema da alimentación. Vamos ter problemas serios para alimentarnos. A seguinte revolución ven aí, non? E esa vai ir enganchando a outras. Eu creo que ese vai ser o cambio seguinte que vamos a vivir, que está máis próximo, desde o meu punto de vista, e o que opina a ciencia, do que pensamos. Entón, eu creo que ten que haber ese revulsivo. E na cidade, pois, oxalá pase que ese revulsivo veña alguén antes, porque xente novo ahora mismo non temos, non parece que vayamos ter nun futuro inmediato, mas me parece o contrario, estamos vendo para vacante de plazas de FP, por exemplo, bueno, oxalá pois sí que exista alguén de verdade na cidade, un grupo de persoas na cidade que diga hasta aquí chegamos e isto ten que cambiar, oxalá. Sí que é certo que eu me quedo coa parte importante dese apuntamento que fixo Manuel Herminio con respecto a esa aposta decidida que se fai polo individualismo desde finales dos anos 90, non? Que é certo porque o xeito que ten o Estado de debilitar os movementos contrarios, non? No momento que ti eres un individuo aillado, non lle preocupas o Estado lle preocupan os grandes colectivos que son os que poden facer cambios e transformacións sociais, non? E eu estou facendo un exercicio mental moi sinxelo, non? Pensando, cando eu estaba no instituto, nos anos 80, finais dos 80, moitos dos meus compañeros estaban afiliados a diferentes partidos políticos, non? Sí. A diferentes. Cada un estaba máis ou menos no seu, outros pasaban do tema, pero logo había moitísimos colectivos, porque había punkis, había heavies, había rockers, había breaker dancers, había de todo, non? Pero todo o mundo tiña o seu colectivo, non? Entonces, se facían esas pandillas, se agrupaba a xente en función deses gustos, os que nos gustaba o rock and roll estábamos nuns sitios, e nos agrupábamos, e eu teño xente que, sin ser grandes amigos meus, xente que conozco de aquelas por pertenza a ese círculo, non? E toda esa xente facíamos
bulto e facíamos cousas, porque ao final un grupo de 40, pois é un grupo de 40, e un grupo de 100 é un grupo de 100. O asociacionismo, os clubs deportivos, todo eso está desaparecendo. Os clubs deportivos ao final ahora son empresas privadas, xa non son o que eran antes. Entonces, claro, ao final todo eso desaparece, se sustituye por un tipo de relación que é a través do teléfono móvil, que xa non é nin sequera persoal, polo tanto non fai falla nin sequera esa interacción social, e iso debilita profundamente a posibilidade de que se fagan cambios como se facían antes. Oye, una pregunta una curiosidad, una marujada. Marco, que tú tienes una niña pequeña también, la de Susana tiene 10 años, la tuya tiene... 13 para 14, sí. 13. Cuando coméis en casa, ¿los móviles están fuera o están encima de la mesa? No, os móviles están fora. Sí que é certo que cando saímos, que os sábados sempre saímos a comer fora, bueno, pues se fan fotos, o típico, subir a Instagram que estamos en tal sitio, cousa que eu non poño, porque supoño que a xente lle dá igual, o que... É que, mira, todo isto que solo unha anécdota, pero todo isto que normalizamos, sí, ¿no? Que normalizamos ahora o feito de que ti poñas, estou en tal sitio coméndome aquí unha lasaña de non sei que, isto fai 20 anos sería ridículo. É dicir, que ti te levantases unha mañá e fixeras unha foto dun croissant e un café con leite, cunha Polaroid, e foses ca foto da Polaroid enseñándolle aos teus amigos no instituto e aos teus amigos na rúa, mira o que desayunei hoxe, porque ao final iso é o que facemos, subímolo a unha plataforma para que os nosos amigos o vexan. Sí, é que isto é un exercicio que pode facer a xente, e que digan, Dios mío, pero se eu fai 20 anos chego a poñer un plato de xureles, lle fago unha foto, e salgo ca Polaroid do plato de xureles no bolsillo, e yo vou enseñando a todos os amigos que teño pola rúa, este parvo, dirían, pero a min que me importa a mí comer as empanadas de angulas. Exactamente, sí, ¿no? Sí. E entonces... É que son muchísimos os elementos que a sociedade neste momento, mira, por un lado encontras unha para os medios de comunicación, non os de comunicación, pero por fixadevos na Teo Vega, só fai poñer festas. Sí. Só hai festas. Diversión, festas, non penses, divírtete, non penses, é cholla. Bueno, esa é a política cultural que tens no Concello de Ourense. Claro, esa política que tengo. Orquesta e orquesta. O término cultura, que antes era un término máis ben escollido, evaluado, etcétera, ahora pasou a pensarse por kilos de asistencia, miles de asistencias. Entón, ese término de cultura. O sea, hai unha revisión que no fondo parte desa filosofía do individualismo de desfacer o grupo, porque o grupo é o que pode conseguir cousas. Eu comprendo, coincido con Susana nunha cuestión. O medio ambiente é o tema do futuro. No, presente, o tema do perdona. futuro. Pero, aínda así, a sociedade móvese cando se forma... As sociedades formaron os pueblos, o home, cando era o home andaba nas cavernas, e só non facía nada, hasta que foi facendo grupos, e naceron pueblos, aldeas, castros, etc. Bueno, se non hai grupo, non hai forma de reivindicar. E esa é unha das cuestións de fondo da cuestión. Se o individualismo te arreda dos teus fillos, da tua familia, e cada uno va a la suya, e só nos juntamos, así non vamos a ningún lado. Pois isto é unha cosa. Eu que estou nos momentos que sigo, de momento ainda estou como presidente da Asociación Cultural, vexo que se salva unha maravilla comparado con outros lugares, porque unha asociación de veciños que ten 470 socios pagando non é moco de pago. E nós temos 135 en agromadas pagando tamén. O sea, querese decir, pero notamos que novas generacións van por outro sitio completamente. Eso. Van por outro sitio, non é un fenómeno desexado, é un fenómeno de toda a sociedade. O Liceo de Ourense, para manterse, vese que se está escudriñando. O sea, daquel Ourense, cando había moitas asociacións culturales que tiñan un peso nas festas, acordadvos? Sí. Nos anos 60, 70. A hoxe, que queda? Non queda nada. Tú cuando comes en casa... Iso todo influye na forma. Vou dicir unha cousa. Nós como moito comemos escoitando a radio as noticias. E cando chega a miña filla, apaga a radio, ela, e dice, no, vamos a falar. El a nós. O sea, imagínate. No, cando comer, pois xa come no colexio, ahora que xa empezou a época lectiva, pero sí que así que a facemos xuntos, e a fin de semana, por supuesto, fora móviles, fora televisión, fora eso. Pois para intentar... Está bien lo de que si hace 20 años vas con la Polaroid de la gabardina, bueno, vas a sacarte el pincho de empanada de la cerveza que estás tomando. porque
pensa máis alá, ¿no? Es que eso vai me quedar grabado. Ahora que somos en ese sentido muy contradictorios y muy paradójicos. Casi todo el mundo apela al valor de la intimidad y los derechos, la hiperprotección de mis derechos. Sí, pero nuestro comportamiento social real es el de la extimidad, y perdón por el palabra. Sí, son cosas que es decir, parece que no eres nada o no eres nadie, si no que eres un pringao. Efectivamente, lo que dices tú, si no te mandas una foto en Instagram con esa cerveza en la puesta del sol, o viendo desde el cañón de no sé dónde, o estando en la festa del pueblo. Parece que no. Y esos son elementos transformadores que verdaderamente se han incorporado a nuestra vida, de la misma manera que hemos normalizado eso cuando hace 20 años, pues lo que decía Marco, dice, ¿dónde vas tú con esa foto? ¿De qué me importa que escuches esa tapa de pupo en Oira? Pánfilo. Claro, a ver, quero decir, efectivamente eso se foi transformando, igual que entrou a televisión, primeiro a radio, despois a televisión nas casas, os teléfonos, tal, ¿no? Pero sí que é certo que, claro, todo o mundo pretendemos darlle a nosa vida un carácter que de feito non ten. Que non tiene. E que o que ten de verdad bon a nosa vida é disfrutar dese momento. Eu, nos últimos concertos que teño estado, ti volves a cabeza para atrás e o único que hai son maus levantadas con teléfonos móviles gravando. Sí. E eu estou disfrutando do concerto. Estou archivando aquí, a mí me dá igual, a xente que este, os amigos que teño en Badajoz e que non están no concerto, pois o sinto por eles. Tamén cando eles están nun concerto en Badajoz, non me están enseñando a mí, mira, estou aquí, sabes? Entonces, eu poño fotografías personais miñas, moitas, e se vou a un concerto de Iggy Pop, pues fago a foto, mira, aquí estou no concerto de Iggy Pop, pero non estou retransmitindo en directo o concerto porque quero disfrutar disso. Está claro. Bueno, pues oye, que nos hemos pasado. A sociedade que temos é esa. No, de outra maneira, vou dicir unha cosa solamente, que me agradou que faláramos destes temas porque no fondo da cuestión é o que subyace e é o que sobre o que se construye a sociedade presente. Y llevado esto a la representación pública o la representación política, a ver lo que hacen los partidos organizados para establecer personas y buscar personas con la capacidad suficiente como para hacerse un hueco en esta sociedad, que yo creo que en la ciudad en estos momentos yo no los estoy viendo, pero bueno, igual es que a lo mejor tengo las gafas sucias. Manolo, un placer, hasta la próxima. Pues hasta siempre. Bueno, gracias Marco, un placer. Gracias a ti. Gracias Susana, hasta la próxima también. Hasta la próxima. Y a todos ustedes, como siempre, muchísimas gracias. Volvemos mañana, pasen un buen día, amigos.